¿Podemos preguntar lo del sonido? Sí, ya está, Va. ya tenéis Hola, hola, bo día. Vamos a Sí. que os presente un Como que segundinho. sí, vale. Hola, bueno, bos días a todas e todos. Nada, temos esta importante sesión divulgativa que se vai a facer sobre o protocolo de acoso sexual. Quero agradecer expresamente aos membros da Comisión Central, a Lola, Sonia, María e tamén a Emma, que é a referente aquí na nosa área para este protocolo, que é un tema pues, realmente importante que me gustaría que elas nos contasen a trascendencia como o desenvolvemento do protocolo. Entonces, simplemente dándolles as gracias por acudir a Ferrol, vos paso con vale, gracias a todos. A ti. Gracias. Bueno, pois bos días a todas e a todos. Como decía o director de Recursos Humanos, vamos a facer unha divulgación, é dicir, non vos vamos a contar o contido completo de todo o protocolo, porque, bueno, é bastante extenso, non é ese o obxecto. Realmente este protocolo xa se aprobou no febreiro en
sí, en febreiro de 2025, e na vosa área sanitaria xa foi difundido desde aquel momento, pero, bueno, creemos que é conveniente, como é un tema bastante importante, como outros temas que ten relación con tema de acoso sexual, discriminación por razón de sexo, pois, bueno, ir un pouquiño por as áreas sanitarias, que nos coñezades tamén un pouquiño, porque María, Sonia e máis eu, Lola, somos as persoas que formamos a comisión instructora e que estamos en servicios centrais, e aparte en cada unha das áreas sanitarias sempre hai unha persoa de referencia. Neste caso temos aquí a Emma, e bueno, contovos así un pouquiño, vale? E despois, se hai algunha dúbida ou calquer cuestión, pois intentamos ir resolvendo. Aí non pasa é igual, pasa con así. Bueno, sobre todo que teñamos claro que os obxectivos deste protocolo sí, pero igual, paso co teclado do ordenador. Bueno, que teñamos claro que o Servizo Galego de Saúde establece tolerancia cero con este tipo de actos ou de acoso ou discriminación que se poidan dar no ámbito laboral, que afecta a todas as traballadoras e traballadoras do Servizo Galego de Saúde, vale? O que buscamos é o respeto mentre desenvolvemos as nosas actividades, vale? Un ambiente seguro, respetuoso e igualitario, como non podería ser de outra maneira. Bueno, vos podedes encontrar o contido completo deste protocolo na vosa intranet. O que fixemos foi unha captura de pantalla da vosa intranet para que o teñades completamente localizado, vale? E aparece aí no apartado que pon protocolos. Estades familiarizadas e familiarizados con esta intranet, non? Nese apartadiño aí vedes que pinchades e que nos leva ao contido do protocolo. Está dividido en varios apartados. Por exemplo, hai os formularios para facer a comunicación, que teñades as persoas de referencia tanto a nivel de servicios centrais como da vosa área sanitaria, establecido que conductas se consideran englobadas dentro deste protocolo de acoso sexual ou discriminación que se poidan dar. Algo que nós sempre recomendamos a todas as traballadoras e traballadores é que lle botedes un vistaciño con detenimento cando teñades algún tempo na vosa xornada laboral, sobre todo a mandos intermedios e persoas que están nalgúns postos de responsabilidade, porque que teñamos claro cales son esos comportamentos tanto verbais como xestuais ou comportamentos na nosa relación coas compañeiras e compañeiros que poidan logo ter consecuencias e ter englobados dentro deste protocolo, vale? Sempre decimos que ao mellor fai anos atrás había comentarios, comportamentos que podían pasar desapercibidos ou al menos non ter as connotacións que hoxe en día llevamos a dar e as consecuencias, sobre todo as consecuencias que poden ter. Entonces non é algo que nos podamos tomar á lixeira, vale? Debemos de olvidarnos de comentarios que podíamos ver anos atrás, bueno, isto é normal que se diga, bueno, pois hoxe non valen, vale? Entonces, sobre todo, no noso lugar de traballo, que debemos de adoptar é unha actitude de respeto e deixarnos de comentarios que non proceden, sobre todo, vale? O alcance deste protocolo está dirixido a todas as persoas traballadoras do Servizo Galego de Saúde. Tamén, como podemos ver aquí, as entidades adscritas ao Servizo Galego de Saúde, as empresas contratadas que estén aquí nos nosos centros e as persoas que estén facendo residencia, en prácticas, vale, non entrarían dentro da aplicación deste protocolo, deste procedimento, algunha incidencia que teñamos con usuarios, pacientes, familiares. Vale, ese englobaríase dentro do protocolo de violencia externa. Isto é para as relacións entre profesionais do Sergas ou empresas adscritas ou residentes, vale? Entonces, é verdade que nós non temos capacidade para sancionar a unha persoa dunha empresa externa, pero se unha circunstancia destas se dese entre persoal do Servizo Galego de Saúde e unha empresa externa, pois a través da Comisión Instructora e despois da Secretaría Xeral Técnica, que é competente para establecer unhas sancións,
pois se contactaría coas persoas directivas, dirixentes desas empresas externas para que tomen as medidas pertinentes contra a persoa ou persoas que teñan este tipo de comportamentos. E ao revés, quero decir, se nós traballadores do Sergas pois temos un incidente con unha persoa de empresa externa e somos nós as que lle cometemos esta situación de acoso sobre esas persoas, funcionaría ao revés, vale? Como xa dixen, as condutas de acoso sexual, discriminación por razón de sexo, LGTBI, bueno, pois poden ser condutas verbais, non verbais, comportamentos físicos, vale? Eu que recomendo, como é unha, o sea, na relación que aparece dentro do procedimento non é unha relación exhaustiva, senón que é indicativa. Pero, bueno, con eso podémonos facer unha idea daqueles comportamentos e comentarios que debemos de evitar no noso ámbito laboral, vale? Despois tamén dentro do procedimento se establecen como poden ser os canais de denuncia. Hai 2 canais de denuncia. Bueno, María explícanoslo aí un pouquiño mellor, entonces Bueno, sí, hola, bo día. Nada, hai 2 opcións para presentar unha denuncia, unha comunicación con respecto a unha actitude que, bueno, que non se pode soster, non? Entón, pode ser a través do formulario 1 que o presentaría directamente a persoa afectada, ou ben, outra opción é a través do formulario 2 que calquer persoa que detecte que se está producindo unha situación que pode encaixar dentro deste protocolo pode facernos unha comunicación que será tratada con total privacidade e a raíz de aí nos poñeríamos en contacto tamén ca asesora confidencial, con Emma, para poder investigar un pouco os feitos e ver se realmente se a situación está se producindo. Entón, poden presentar este tipo de denuncias, bueno, por suposto que os órganos de representación do persoal, as persoas representantes sindicais, delegados e delegadas de prevención e a dirección da área sanitaria se así está detectando que se producen estas situacións. A xente ten que ter a seguridade de que va haber un total acceso restringido a este tipo de información, que vai estar solo nas persoas estrictamente necesarias, por suposto a presunción de inocencia de calquer traballador ou traballadora a cal se está acusando dunha situación destas que é moi grave. Entón, bueno, pois é importante que teñen a seguridade de que vai ser tratar polos cauces estrictamente oficiais acotado ás persoas responsables da tramitación, tanto a nivel administrativo como na fase de investigación ou calquer tipo incluso de comunicación, de dúbida con respecto a unha situación, pois eso levase con total discreción. Personalmente no las 3 temos unha correa aparece no protocolo, unha conta de correo corporativa a que só temos acceso no las 3 e, calquera dúbida, sen problema ningún, pois a diario estamos pendientes dela. Bueno, é un tema, como xa dixemos ao principio, é un tema serio, por suposto. Unha vez que se fai unha comunicación deste tipo de sucesos, pois nós facemos unha recollida de datos, de información do que está a suceder, sempre que se poida tamén falar con testemunhas, iso é o conveniente, por suposto, e, adóptanse, no caso de detectar que evidentemente está a producir estas situacións, pois adóptanse medidas cautelares, que pode ser un cambio de quenda, un cambio de lugar de onde estamos traballando, vale? Tanto podría ser para a persoa presuntamente acosada ou para a acosadora, vale? Depende da circunstancia e como se den os feitos, cada caso é específico, non podemos generalizar porque vai a depender de cada situación. Sobre todo temos que ter en conta que, estas son medidas cautelares, podría haber incluso unha suspensión de funcións e demais, pero se se dá unha confirmación de que isto está a suceder, a dirección do Servizo Galego de Saúde foi clara no sentido de decir hai sancións, non queremos que isto se manteña, nin que continúe, nin o que van é a poñer as sancións que correspondan. Vemos que poden ser sancións sencillas e máis leves a percibimento por escrito, pero incluso a separación do servicio, vale? Todo eso, se se dá,
faise con tramitación por parte da Secretaría Xeral Técnica, nunca sería na unidade, na área sanitaria na que ocorre, que senón que sería desde servicios centrais. Con iso que queremos decir é que o que temos que tomar en serio, que é unha situación que non se debe de consentir, non se deben de consentir ningún tipo de situacións de conflito, nin de acoso. Esos están recollidos no protocolo de conflitos internos, pero os que teñen contido sexual ou de discriminación por razón de sexo son os que están contidos neste procedimento que nos aplica hoxe, vale? Ou como decía María, aí tamén na documentación que vos aparece contida na intranet, aparecen os recursos que hai en cada unha das áreas sanitarias e, bueno, aquí aparece a referencia das persoas que están na vosa área sanitaria. Antes, bueno, xa queda moi pouquiño, pero antes deso é importante a intervención que nos fai Sonia, que sobre todo referida á persoa que nos acude a comunicar ou que vemos que está sufrindo unha posible situación de acoso sexual ou de discriminación por razón de xénero. E, bueno, as notas que nos dá Sonia son moi importantes, así que damos a palabra a Sonia. Bueno, gracias, bo día a todas e a todos. Moi importantes non son, pero gracias. Bueno, eu estou na Comisión Instructora, pero pertenzo á Subdirección Xeral de Saúde Mental, son psicóloga. Entón, colaboro habitualmente con prevención de riscos, porque, bueno, saúde mental e prevención de riscos, pois, en moitos asuntos, pois tócase, non? En este, especialmente máis, non? Atender, coidar, acoller a unha víctima de acoso, sea home ou muller, vale? É un acto de saúde pública, é un acto de xustiza, por suposto, e temos que pensar que necesitan, si nos pasa eso, necesitan ou necesitaremos, porque non sabemos se nos pode pasar ou non, apoio xurídico, que o teremos por o Servicio Galego de Saúde. Tamén teremos que contar con apoio institucional, que o teremos. Como decía a compañeira, hai claramente esa frase de tolerancia cero, é unha frase en moitas ocasións, pero en este caso hai unha vontade clara do Servicio Galego de Saúde con isto. Pero no caso dunha víctima de acoso, o máis importante casi é o apoio emocional, por chamarlle así. A min gústame decir un apoio de proximidade. Por que? Porque cando unha víctima está nun sitio e lle pasa isto, moitas veces o único e o máis importante que necesita en un primeiro momento, en un primeiro intre, é non sentirse soa ou non sentirse só. Necesita que alguén o acolla e que a escoite. Necesita que lle validen de alguna forma os seus sentimentos. Non vamos a cuestionar nada, simplemente a vamos a escoitar. Entón, esta é a parte emocional, non? Como, además, especialistas en saúde, todos os que estamos aquí, sabemos que a saúde psíquica de unha persoa podese quebrantar de moitas formas. Sufrir acoso é unha das formas máis brutales de romperse unha persoa psíquicamente, non? Pode haber cadros persistentes de ansiedade, de depresión, incluso estrés postraumático. Despois hai gravedades, non? Pode ser menos ou máis, pero é unha cousa moi seria. En este caso, é moi importante que na vosa área, si os pasa, ou si coñecedes, ou unha compañeira, un compañeiro cerca que lle pasa, e necesita unha contención emocional de urxencia, refiremos, se é unha cousa grave, porque hai moitos niveles, esa persoa necesita que sea atendida de forma inmediata. Nós xa falamos con todos os psicólogos clínicos das áreas que mostráronse, por suposto, voluntarios e voluntarias para colaborar en esa primeira contención emocional, en esa primeira asistencia. Entón, podemos chamar a psicólogo ou a psicóloga da área sanitaria e que se faga cargo da atención inmediata desa persoa, amén de que despois siga os canles que teña que seguir, non? Pero, sobre todo, a mensaxe que queremos deixar hoy clara é que só faltaría que no Servicio Galego de Saúde houbera unha víctima, home ou muller, unha víctima de acoso sexual ou por razón de sexo ou discriminatorio, e que miráramos para outro lado.
non o podemos permitir. É unha cuestión ética, pero tamén é unha cuestión legal, por eso este protocolo. Simplemente eso, nada máis, e decirvos que estamos a disposición para calquer duda, en ese correo que os decía a compañeira ou por teléfono. Quer dizer, que non sei se isto é ou non unha conducta constitutiva de acoso, que non sei se isto que me dixo unha persoa pódese contemplar en este protocolo ou non. O que sexa, podedes nos chamar ou escribir un correo, porque garantizamos, por suposto, confidencialidade. E por último, xa remato, tampouco olvidedes nunca que está garantizada por a Constitución, nada máis e nada menos, non vai estar por o Servicio Galego de Saúde, a presunción de inocencia. Si algunha persoa utiliza unha denuncia de forma instrumental para dañar a reputación de outra persoa, igual que hai sancións, como decía a compañeira, para que sea acosador ou acosadora, o que utilice, o que empregue este protocolo para dañar ou quebrantar a reputación dunha persoa, sin base ninguna, tamén será sancionado ou sancionada. Non somos nin xuezas, nin Ministerio Fiscal, somos Comisión Instructora, que son así un pouco como se tuéramos nun xuzgado, pero non. Somos compañeiras que nos encargan esta misión e vamos a facer o mellor que podamos. E cando teñamos que investigar, investigaremos, pero non somos ningún xuez para decirlle a unha persoa eres culpable ou eres inocente, non. Só vamos a investigar e co que sexa, pasarlle a Dirección de Recursos Humanos e a Secretaría Xeral Técnica decidirá a sanción. Moitas gracias e, bueno, se queredes ter ou facer algunha pregunta ou algunha dúbida... Sonia, espera, sí. que queremos... Ai, é verdad, perdóname. Pasamos ya a palabra a Emma. Nada, simplemente nos vai así unhas pinceladas dese tipo que temos recollido no procedimento de condutas ou comentarios, vale? Unha pequena referencia solo, Emma, sí. Sí, yo primero quería daros las gracias por venir, por explicarnos, por ser nuestro apoyo. Entonces, primero daros las gracias y después, bueno, íbamos a dar unas pinceladas sobre lo que puede considerarse acoso sexual, ¿no? Puede haber conductas verbales, supuestos de insinuaciones sexuales molestas, flirteos ofensivos, comentarios insinuantes, llamadas telefónicas o contactos por redes sociales que no sean deseados, bromas o comentarios sobre la apariencia sexual, preguntas o insinuaciones sobre la vida privada de las personas, invitaciones obscenas e intimidatorias de contenido sexual. Es lo que decía ella, que muchas veces todo esto se normalizaba antes y ahora poco a poco pues nos damos cuenta de que no es correcto. Hay conductas no verbales, exhibición de fotos sexualmente sugestivas o pornográficas, comportamientos físicos, contacto físico deliberado o no solicitado. Y después, por razón de sexo, también hay conductas que son constitutivas de acoso, como sería pues desmerecer la valía profesional por hecho de la maternidad o la paternidad, conductas hostiles de cara a que se ejerza los derechos de la conciliación de la vida personal o familiar o profesional de la persona, descalificaciones públicas o reiteradas sobre la persona, infravaloración, desprecio o aislamiento, ejecutar conductas discriminatorias por razón de sexo, asignar tareas sin sentido o imposibles de lograr a una persona en función de su sexo, utilizar formas denigrantes de dirigirse a personas de un sexo determinado, comentarios despectivos sobre mujeres o hombres o valores considerados femeninos o masculinos, ridiculizar, menospreciar acciones o no tomar en serio, o usar la fuerza física para mostrar superioridad de un sexo de cara a otro. Esto todo lo recoge el protocolo. Sí. Bueno, pues eso, parecennos cousas así, cando as vai nombrando moi evidentes, pero eso, é bo que as leamos, que as recordemos, e sobre todo eso, o tratarnos con respeto, que eso é o que debemos de facer, é o que non nos vai a dar ningún problema. É o que decíamos, hai que ter cuidado coas imaxes, cos comentarios, vale? Repetímoslo outra vez, pero bueno, é algo que é de sentido común, pero que hai que aplicarlo.
Aquí tamén aparece nunha diapositiva, xa vedes que tendes a persoa de referencia da área sanitaria a Enma e a suplente que aparece Catuxa, bueno, e máis Laura. E despois na seguinte, que tamén está dentro da documentación, e sobre todo, bueno, queríamos que virades o correo electrónico que decía María e máis Sonia, que ao que temos acceso solo nos as tres, e por eso calquer dúbida ou calquer cousa que vos xurda, algunha incidencia que tiverades ou que vexades, consideredes que eso que debedes de comunicar, pois nós somos as persoas responsables que vamos a ter acceso a ese correo, a esa información que enviedes, e despois unha vez que temos estas comunicacións, poñémonos en contacto coa persoa que remite, vale? Bueno, creo que nada máis, aquí, sí, non temos ninguna cousiña máis. Se tendes agora algunha dúbida, como para resumir, quero vos decir, na área sanitaria temos tres procedementos, sobre todo referidos a temas de violencia e acoso. Pero o que temos que ter claro é que hai o procedimento de violencia externa, que é o PRL 20, é o que nos pasan sucesos con pacientes, familiares, usuarios, usuarias, vale? O que é conflitos entre persoal do Servizo Galego de Saúde, nada máis conflitos, e acoso laboral, pero nada de que teña que ver con relación de xénero nin discriminación. E ese é o procedimento PRL 19. E este era o que vos enseñaba, que na vosa intranet está nese apartadiño que vos amosei ao principio. Vámoslo poñer outra vez. Aí. E este é cando é por acoso sexual, discriminación por razón de xénero, vale? O sea que temos tres vías que se utilizan dependendo do tipo de contexto, situación na que ocurren os feitos, vale? Nada máis, agora se tendes algunha dúbida ou algunha cousiña que irades comentar, aquí estamos para intentar axudarvos, vale? Moitas gracias. Pois nada, cedémosvos a palabra, calquer cousiña. Yo quería preguntaros una A cosa. ver. Cuando ocurre alguno de estos hechos, vosotros os desplazáis, citáis a la persona, ¿cuál es el cauce? Bueno, afortunadamente hasta ahora non se deron moitas comunicacións, entonces o caso, o que estamos facendo é desplazarnos á área sanitaria na que ocorre, claro, sabes, porque a veces facer vir as persoas a servicios centrais non é tan efectivo, entonces habrá que falar con máis de unha persoa, entonces o mellor é desplazarse á área sanitaria na que ocorre, sí. Algo que non dixemos, pero está recollido no procedimento, é o que se trata cando hai este tipo de comunicacións, que toda a intervención e resolución e demais é o máis rápido posible, vale? Porque sabemos que as persoas que poidan sufrir este tipo de situacións seguramente é violento comunicalo, se lle costa comunicar, e no momento en que se dá ese paso a facer esa comunicación, o que queremos facer é evitar o maior dano posible que xa poida estar sufrindo esa persoa ou persoas. Entonces a intención é intentar actuar coa máxima celeridade posible. Bueno, de todos modos, todo é máis lento do que desexásemos, está claro, non? Pero nós a intervención da comisión instructora é facelo o máis rápido posible para intentar buscar solucións canto antes. Non sei se queredes algunha cuestión máis. Non hai dúbidas. Bueno, non vos preocupedes no sentido de oxalá que non sexa necesario aplicalo, pero se en algún momento vos xurde calquer cousa, por supuesto, enviádesnos un correo electrónico e poñémonos en contacto con vos. Ou unha vez que vexades o procedimento, pois tamén ao mellor vos aclara algunha dúbida que vos poida xurdir, xa podedes aclarar a través do contido do procedimento, e senón tamén temos a Enma, por supuesto, a persoa que estende de referencia na vosa área sanitaria para bueno, esclarecer o que sexa. Bueno, eu desde o meu do que me aplica a min, recordarvos que, por favor, que ningunha víctima sufra ou sinta vergoña ou culpa se lle pasa isto. Por favor,
que fagamos ese acompañamento, esa escoita, esa comprensión, e que non sintan ese illamento, esa soidade, a injusticia que se sinte cando a unha persoa, home ou muller, lle pasa isto. Desde o punto de vista psicolóxico sería o máis importante que podemos facer cunha persoa que temos cerca que lle pase isto. A outra cousiña, ao principio dicía os mandos intermedios e persoas que ocupen postos de xefatura, se en algún momento detectan comportamentos, comentarios entre outras persoas traballadoras. Eu o que lle recomendo é que para evitar que outra persoa o pase mal e ao mellor a persoa que fai ese tipo de comentarios ou comportamentos poida verse implicado nunha sanción ou nunha situación deste tipo, e que fale con esa persoa aparte e lle diga, mira, hai que reconducir esta forma de estos comentarios, estes comportamentos, porque ao final podenche dar problemas a ti e estás facendo dano a outras persoas que están ao teu redor. E, bueno, iso é unha función que deben de facer tamén as persoas que precisamente ocupan os postos de mandos intermedios e xefaturas, vale? De alguna maneira intentar coordinar que no seu ámbito, na súa unidade, no seu servizo, pois haxa o que se espera un clima laboral pois favorable para todas as persoas. Saudable. Me gusta que está moi de moda ahora. Pois ahora sí. todo é saudable, xa o sabedes, non? Pero bueno, sería a palabra boa saudable e de respeto. Respect, como dicen os americanos. Bueno, pois nada, moitísimas gracias. Gracias Agradecemos a moito todas e a todos. a vosa presencia aquí, gracias. Gracias. Sí, que lo tengo impreso. Cualquier cosa, yo sin problema. Sí, os voy a llamar, no os preocupéis. Bueno, moitas gracias. Cualquier duda, yo os voy a llamar. Ben, No son expertas, pero espero bueno, que no. dos Sí, sitios dos que intentaremos más houbo, o sea que fenómeno, una alegramos vez se dio un caso de una de que chica que no haya quería denunciar al chaval por un sensibilidade. tema muy temporal, dijo, jo, que es de Alfredo Grau, no puedes pasar al final sin identificar ni a uno ni a otro, pues fuimos a dar una charla a ese servicio. Prevención.riscos, se corrigió un poco la anotas. Lo decía Lola ahora, o sea, Nosotros desde los servicios Nos de tardamos trabajo un social poquillo en muchas chegar veces a... nos llega ajeno a esto, me refiero, temas de Vale, acoso sí, sexual, sí. casi nunca quieren porque Prevención están punto. pasando una situación horrible, entonces yo creo que se olvidó la que se frialdad sepa Riscos de punto. decir, no, pues yo tengo que seguir adelante con esto. Prevención.laborais@sergas.es. dentro de que trabajas en la administración, Sí, que la sí, gente sí. tiene esa tranquilidad de que no vas a perder por ese nivel. ¿Qué pasa? Que sabes que Vale, sí, pois se me mandas por WhatsApp é o máis fácil, porque, bueno, tardamos como 1 hora e cuarto. No, conduce María. En canto reciba, discreción y a la mínima, pero bueno, desde luego no se puede, Vale. que está viendo un grupo de gente. Vale. Perfecto. seguro que está Por lo perfecto. que sea, ese hay que darle un toque, o sea, y si, Bueno, pues moitas gracias, María. no, Chao. Un placer yo vir lo aquí. entiendo, porque A pena que non podamos pero realmente al final tiene dos personas que ya basta que dices que vienen sindicales y No, la gente es se muy reprime un poco, importante es que por esto, por lo que sé, ver esas caras de En la comisión Eso é humanizar. Non se pode humanizar nada. estás yendo y al estamos, curso. y estamos hablando porque aquí estoy en el protocolo de problemas pues, que hay internos y tal, en el de conflictos internos, y hablábamos el otro día en la comisión de que estas medidas son disuasorias para el resto del Por eso personal. recalcamos Si nunca sanciones, se ha hecho medidas nada, cautelares, ¿sabes? pero gracias, eso es disuasorio y es estupendo. Sí, recordarle a la gente, no decir ya que a veces, aunque solo sea un ratito, pero realmente recordar a la gente que se comporte, que respete al prójimo, o sea, recordarle que hay unas sanciones, que hay unas medidas, o sea, que no todo vale. No, Fran, y yo le decía que esto lo habíamos hablado desde la Comisión de Conflictos Internos, que es disuasorio también cuando algo pasa, que eso luego trasciende, que se hizo algo. Sí. Y eso la gente, pues, Sí, que lo haga. es bueno. Que evidentemente, bueno, que está ahí, porque al final la gente esos comentarios, es que es lo que vivíamos, ¿no? Esos comentarios así, bueno,
hombres y mujeres Sí. así que les parece como normalizado eso, pues no, porque la gente, sobre todo las nuevas generaciones también, que no, a ver, no puedes que estén viviendo eso día a día. Entonces, bueno, está bien que se sepa que se está vigilante en general, y los mandos intermedios. Sí, que hay un cauce Sí. para lo que sea, sí, está muy bien, Sí. ¿eh? Sí, Sí, claro, sí. que sí. Si ya hiciéramos las sesiones también aquellas el año pasado, unos 4 días en horas distintas para que pudiera acceder la mayoría, pero bueno, nada, cualquier cosa. Claro que sí, a ver, que sí. Aparte, Sí. es un malestar del día a día que al final se hace incómodo de trabajo y al final acabas Sí. en una baja, es que es así. Sí, Yo sí. me considero también de otra ya porque tengo 58. Hay gente que dice cosas no siendo consciente realmente de que está cruzando un límite, de que está siendo... ¿Por qué? Porque ha vivido en una cultura Diferente, diferente. sí. Entonces, para no llegar a nada que sea... Si alguien se le dice a alguien que esté en su día a día, en quien confíe, que le diga, Sí, mira, ¿sabes qué pasa? Estos años, el mundo ha cambiado, la vida ha cambiado. No puedes decir eso porque no lo haces por ofender, pero claro. entonces igual ahí se acaba, si persiste. Pero por lo menos ese aviso de... Sí, darle un Porque hay toque, gente que sí. es verdad que no lo hace con ánimo de ofender. Pero, Sí, pero, porque lo hacen por pero la ley no necesitas ánimo, o sea, Claro, Sí, sí, sí. sí. sí, porque te sale. Fran, pero en todos los cursos que hacemos te das cuenta de algo que dices que no es Efectivamente, correcto. sí, cada Y cosita estamos va poniendo en su ello. granito de arena, Pero claro, es que la porque estamos lectura en de proceso conductas de que nos precisas, cambie como dijiste tú, eso hace que la gente diga, ostras, Sí. eso lo decía ayer. Sí. Digo, hola. Es Maite Ya, de... es que no nos hemos atado todas las vale, agendas vale, vale, complicadas. sí. Sí, sí que ya estuvimos alguna vez por allí, no, sí. no te coincidió cuando fuiste ayer a Porque, servicios claro, yo centrales. no estoy en yo estoy físicamente en prevención, pero también estoy físicamente está ya en compartido salud ahí. mental. Entonces, Sí, No igual algún día coincidió, que no fuiste, coincidió. yo, Estaba a salud repartida mental para está en arriba la y para primera abajo. y prevención está en la baja pesando. Algún día, sí. Nada. Bueno, pues venga, que le soltamos ahí las listas de cosas, yo, venga, al todo. Mira, Y defendió ahí. es mediadora, ¿no? Sí. ¿Y ya fuiste a la formación? Ya está en ello. Muy bien, Estamos muy bien. yendo. Muy bueno. Pienso hacer algo más, porque con eso nos vamos a quedar Bueno, escasos. ya verás que al final cuando pasen las jornadas que tienen programadas, ya verás. ¿Sabes lo que pasa? Yo he hecho muchos cursos de mediación familiar, porque antes estaba de trabajadora social y nosotros trabajamos mucho en eso. Ya es lo mismo, Algo ya te está, ayuda, hombre. pero es distinto. Ya, Pero es distinto. pero yo lo que cuando la gente era muy reacia a ir al tema de mediación, digo, pero es que de las personas que están en conflicto tienen que aceptar ir a la mediación. Entonces, Sí. es algo que realmente va a ser fácil, entre comillas. No, no. Hay una Claro, actitud, porque por lo además- menos, de porque querer. si no... Yo siempre digo, nos ha solucionar. tocado lo más bonito, porque puedes hacer algo. Es el Claro, momento de claro, hacer algo ahí. totalmente. Me parece chulísimo. Sí, Sí, totalmente. sí, tienes una oportunidad cuando ya todo está Claro. Antes de que todo estalle por los aires, claro. sí, pues sería súper chulo. Sí, sí, Sí. sí. Sí, sí. Sí, para que la gente un poco lo reflexione a Sí. veces en su No, y día el a día equipo es y muy su- bueno, el equipo que tenemos aquí, ¿eh? Bueno, qué bien, qué bien. Estaba aquí en primera fila, estaba una de las personas. Pues es que yo creo que es algo muy bonito hacerlo de mediación, porque al principio a la gente le suena como mediación, que no conflictos, no sé qué, pero al final es que el que quiere ir a mediación está por la labor de arreglar sus Sí. cosas y les vas a ayudar y van a agradecer todo lo que le hagas con esas personas en las sesiones de Y mediación. para nosotros es muy satisfactorio, ¿eh? Sí, claro, Poder claro. decir, bueno, pues mira, hago algo que puede servir. Efectivamente. Así que, pero bueno, muchas gracias por venir, ¿eh? Porque Nada. no es lo mismo ver el papel que tal que oíros a vosotras. Es distinto. Lees No, el y a veces protocolo y el protocolo Es que los protocolos frío. son papel. Sí, pero bueno. Sí, Hay muchos Sí, protocolos. al final que veas que hay El sentido del personas protocolo ahí. es que sepas que hay lo que hay detrás del papel. El papel es un papel que no... no, y el contacto, el saber quiénes Claro, sois, sí. quién está al otro lado. Eso está muy bien. Bueno, pues tomamos nota, Fran, cuando se termine el curso de mediación, cuando se complete, pues a lo mejor sí que hacemos una
ronda por aí por las áreas también. Sí. Claro, Sí, claro, sí, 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 acaba en sí, porque junio, este sí. acaba a final de junio. claro, claro, Sí, claro, sí. sí, sí. Bueno, pues sí, cogemos la idea, la verdad que sí. Bueno, pues estupendo. Pensábamos que veníamos con mucho tiempo. ¿Lleváis todo, sí? Vale. Lola, ¿cogiste el pincho? No, ¿no? Sí, digo. Bueno, ahora queda así apagada.